Atopámonos no Pazo de Arias Taboada, sito na Porta do Sol da maravillosa cidade de Vigo. Este pazo alberga a mellor e a maior colección de arte galega dos séculos XIX e XX que en Galicia existe. Este pazo, vinculado ao Museo da Cidade de Quiñones de León, ten como objetivo dar a coñecer o noso patrimonio mobiliario máis importante e máis rico que ten esta cidade. O objetivo está logrado xa nos primeiros 3 semanas cunha visita de máis de 4.000 ciudadanos a este proxecto. Queremos, con elo, dar a conocer un proceso de recuperación integral tamén do casco vello de Vigo e, como non, lograr pôr en valor todo o noso patrimonio que é moito e variado. A Pinacoteca é só un exemplo do fondo traballo de Eudosio Álvarez pola conservación do noso patrimonio histórico, unha peza máis pero fundamental da rede museística creada coa inauguración tamén do Museo de Castrelos como Museo da Cidade. O BNG afondou nas orixes de Vigo, convertendo un espazo esquecido na ladeira do Castro nun dos mellores proxectos de recuperación de restos arqueolóxicos. Este poboado castrexo, accesible para toda a cidadanía, bateu marcas recibindo dende a súa apertura máis de 32.000 visitas. O mesmo aconteceu co xacemento de Toralla, onde ademais de mellorar o contorno abrirase o centro de interpretación. Unha aposta pola transformación da cidade, poñendo en valor as nosas raíces. Para o BNG, patrimonio histórico é conservar o noso pasado e conseguir que sexa lugar de futuro.